O primeiro concurso de guión cinematográfico Conde Saavedra enmárcase dentro da programación do Anirmau 2010, que rematou esta fin de semana coa entrega dos premios ás mellores curtas de animación. O concurso pode presentarse calquera persoa, non precisa ser profesional. Tan só deberá entregar un guión orixinal dun máximo de 10 páxinas e de temática libre. O que pretendemos con isto é involucrar máis ao pobo, xa que pode presentar calquera persona que estea interesada un guión que despois intentarase levar a cabo a práctica colaborando entre a Asociación Tarabela, entre o gañador do guión e unha serie de persoas de equipo técnico que estarían conformadas dentro da Tarabela. Os traballos deberánse presentar antes do 30 de xuño no local da Tarabela, no Café Bar Cantigas ou na tenda Pedriñas, patrocinadora do certame. O premio será un trofeo cedido por Pedriñas e a gravación da curta no verán, coa posibilidade de participar activamente na rodaxe. Que sempre a persoa gañador participaría en activo, aínda que nunca realizaría actividade de dirección, xa que eso recaería pola nosa conta, pero sí que podría participar en activo no rodaxe ou tamén incluso como actor. Dependendo da calidade da curta, a organización tentará presentala aos diferentes festivais audiovisuais.